Para falar da batalla de Cacheiras, de 1846, temos que poñernos no contexto do século XIX español. Non? Para chegar ao poder, utilizábanse os pronunciamentos militares. O 2 de abril de 1846, Miguel Solís y Cuetos, que era andaluz, o seu regimento estaba na Coruña, recibira ordes de marchar para Valladolid, pero chegou a Lugo e pronunciouse en contra do goberno do general Narváez. O goberno central de Narváez enviaron o exército ao mando do general José Gutiérrez de la Concha. O día 22 de abril, pola noite, aloxouse na parroquia de Bahamonde, e ali é cando de noite ten lugar a anécdota de que o general de la Concha asomouse por de cear ao balcón da casa reitoral e dis que houbo de caer porque estaba en mal estado ese balcón. O exército de Solís situouse no Montouto de Cacheiras, pola área da Pedra Escorredía. Recibiu avisos de algún veciño de que había tropas por Vilariño e Bahamonde. Polo tanto, xa se aprestaron a defenderse neste lugar natural que é o Montouto. Os sublevados perderon esa batalla e tiveron que recuar cara a Santiago. E os cabecillas do levantamento pois tiveron que refuxiarse no mosteiro San Martín Pinario e acabaron por renderse a última hora da tarde. Foron trasladados a Coruña, pero chegados á vila de Carral montaron unha farsa de suízo que condenou a morte a Miguel Solís e os seus oficiais. Recuperar esta batalla e recuperar o seu percurso desde Bahamonde até Montouto creo que ten moitas ventaxes. Unha é de carácter, digamos, máis ben físico, de cultivo do corpo, outra é de conectar coa historia, é de conectar cun acontecimento que marcou a historia de Galicia en moitos sentidos, e, por tanto, correla hoxe significa cumplir os dous cometidos. A batalla de Cacheiras está na nosa historia desde o principio dos tempos, como quen di. O noso escudo leva as espadas cruzadas que simbolizan a carreira e tamén a nosa bandeira. E para os que corremos de forma aficionada, reencontrarnos ca historia, que un pouco a historia, en eso decía, a historia de toda Galiza, aínda que este centrado no Concello de Teo, é moi espectacular. Recuperamos o camiño antigo que utilizaron os xenerais para chegar a Montouto. Por aí é o trazado onde vai ser a carreira. Un trazado quizá moi bonito, porque sale dunha zona moi alonxada do Concello, pasa por varios montes do Concello e chega despois á zona urbana e ten unha gran sorpresa final. A gran sorpresa é a Pena Escorredoira, que, bueno, pois temos aí unha rampa de terra casi de tramos do 20-22%, que quizás é o gran reto. E existirá tamén unha andaina para todos aqueles veciños que non queiran correr, pero si disfrutar do evento deste día, podrán participar na andaina. O feito de facerlle ver ao participante que vai a pelexar ou se vai a alistar en unha batalla que fai 171 anos escurren por aí, como veciño e como parte productora do evento, que animo a xente a que vai a participar, porque hai deparadas sorpresas e moi boas sorpresas para o participante, para que marche con un recordo inesquecible desta proba. Probablemente moita xente que vive no Concello de Teo e na súa contorna descoñece a importancia desta batalla. A mellor maneira de lembrala é a través do deporte, unha proba de running, unha proba que reúne a moitísimos aficionados e do que van a memorizar seguramente ese momento tan importante para o desenvolvemento da lingua que falamos todos.